Así, ninguén na ría de Arousa ignora que as sillas realizadas para as pilastras do viaduto influíron nas correntes e deron lugar a variacións nas correntes do río. Por iso é necesaria a súa retirada urxente. Consecuencia do anterior, é evidente que o Estado, como promotor das obras, debe indemnizar os mariscadores no canto de mirar para outro lado. Por iso, é necesario a avaliación do estudo ambiental realizado no seu día. Está claro que as medidas para paliar a falta de capturas o ano pasado foron unha fuxida cara adiante da Consellería que non ofreceu ninguna solución económica, sino que tomou unha decisión que fixo que se cargara nas costas dos traballadores, os que recibiron un paro con cargo ás súas cotizacións. Isto non vai ser posible este ano, polo que si se decreta o peche das concesións marisqueiras, a única solución paliativa será un paro biolóxico remunerado por parte da Administración. A contaminación na ría é de toda índole. Por elo, é necesaria a comparecencia das consellerías responsables para que presenten diante deste Parlamento as medidas tomadas en canto a saneamento. Se están funcionando, son eficaces. Ao mesmo tempo, deben informar sobre a contaminación dos ríos Ulla, Umia e os afluentes. Portos de Galicia e portos do Estado non poden estar realizando recheos de sitio indiscriminado e innecesario, pois en gran parte hai zonas portuarias sobredimensionadas ou plantéanse obras como as de Cambados que son un despilfarro público. Por iso, igual que si se fixo un plan sectorial de solo industrial, tamén é necesario un plan sectorial de zonas portuarias paralizando todos os recheos e obras actuais. Por último, é necesario consensuar medidas co sector que antonte mesmo estaba demandándose as solucións, adiantándose a solución do problema acordada co sector para que non volva a ocorrer o do ano pasado. Todo isto é o que, aínda estando de acordo coa proposición non de lei presentada, levoume a presentar a emenda de sustitución enumerando medidas concretas que coido son mínimas. Así, na emenda, o que pedimos é que o Parlamento de Galicia insta a Xunta a demandar do Goberno do Estado, en concreto do Ministerio de Fomento e do seu organismo autónomo ADIF, que proceda de inmediato a retirada de todas as sillas instaladas para a realización das pilastras de apoio ao viaducto do tren sobre o río Ulla en Catoira, incluindo nas devanditas obras a limpeza do canal do río. Avaliar o impacto ambiental da realización da infraestructura do bioducto que orixinou un cambio no curso da corrente do río, en especial en todo referido á sedimentación e acumulación de lodos no mesmo, estudándose o impacto que dita obra tivo nos bancos marisqueiros dos lombos do Ulla, demandando do Goberno do Estado as indemnizacións que correspondesen. Presentar un plano de recuperación marisqueira da Ría de Arousa de acordo coas cofrarías da Ría de Arousa que implique no mesmo a limpeza dos lodos e sedimentos acumulados na ría que están dando lugar a unha importante mortandade de marisco. Paralizar e anular todos os recheos previstos na ría, así como outras obras que afectan as zonas de libre marisqueo como son as comportas da seca de Cambados. Implementar, diante dunha situación de esgotamento prematuro das zonas de libre marisqueo, que a partires do mes de outubro de paros biológicos directos ou parte da Consellería de Agricultura e Pesca se universalicen os afectados polos paros que se decreten o libre marisqueo. Establecer e acordar xunto coas cofrarías e as agrupacións de mariscadores prezos de retirada do marisco nas subastas das rulas para evitar a ruína do sector. Que se faga un seguimento intenso da situación das toxinas no marisqueo que implica non aparición de sucesos alarmistas e ao mesmo tempo facilite a apertura do marisqueo de especies como a vieira. Que se proceda por parte da Consellería do Mar a avaliar xunto coa Consellería de Medio Ambiente a situación de funcionamento e depuración das estacións instaladas nas riberas da Ría de Arousa, comparecendo no prazo de 3 meses os responsables das devanditas consellerías no Parlamento dando conta do estado de saneamento e depuración da ría. E, para rematar, que na devandita avaliación inclúanse o impacto que os ríos Ulla e Umia, así como outros ríos afluentes que descargan a ría, teñen, na Ría de Arousa, teñen sobre a mesma. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista.